Ola, nós somos Históricos 5.0. Chamámonos así porque somos os maiores da escola. Nesta canle subiremos vos vídeos educativos que vos axudarán na vosa aprendizaxe. Tamén publicaremos concursos, chistes, xogos. Esperamos que vos gusten as nosas obras de arte. Con esta forma queremos enseñarvos que se pode aprender dende un punto de vista divertido. Tamén vos invitamos a que vos suscribades, dades like e activedes a campaniña, xa que nos esforzamos de subir este tipo de contido. Os Históricos 5.0 tamén temos un xornal titulado Actualidade Modestina. O xornal estará exposto no blog do colexio. Podes velo cando queirades. Haberá varias edicións, unha ao mes. Esperemos que vos guste esta presentación.